Hola, son Raquel Veiga, educadora social de Atalaya Social. Quería comentarvos un poquinho neste vídeo, non? Que é un piar básico do noso traballo é o acompañamento emocional, tendo en conta o valor que teñen as emocións na vida das persoas coas que traballamos, non? Pois xa sexan crianzas máis pequenas, como adolescentes, familias. É por iso que nesta situación que estamos a vivir, non? Estas semanas, tanto como educadora como nai dunha nena de 3 anos, pois quería compartir con vos a importancia, non? O que paráramos un pouco a pensar o importante que é o acompañamento consciente desta parte, non? Das emocións que está relacionada pois, con todo o que pensamos estes días, con todo o que queremos facer, con todo o que facemos, non? Dentro das nosas posibilidades. E tamén deixarvos pois algunhas ferramentas para que realicedes durante estes días sempre que poidades e vos apeteza que as adaptedes dentro do que poidades ás vosas necesidades ou á realidade que estedes a vivir. Entón, un deles é o bote das emocións que me parece así unha maneira chula de poder rexistrar, non? Todas aquelas emocións. Trataríase de, reutilizando un bote, un tarro de cristal ou de plástico que teñades pola casa, e diferentes papéis de cores ou, calquer papel, que poidades poñerlle nome, escribir, identificar, sobre todo validar e deixar un pouco fluir todo o que estamos sentindo estes días. Entón, trataríase de que puxerades o nome, un pouco tamén adaptando á idade da persoa, pois para que aprendan a escribir o nome, para que se fale de como se están a sentir, o motivo, non? Se o saben identificar, o motivo de por que se están sentindo así. Registralo aquí para, de alguma maneira, validar e deixar aí o recordo, non? De todas estas emocións que sentimos. E despois outra opción, tamén para utilizar co tarro, podería ser guardar todos aqueles desexos, non? Meter no tarro os desexos ou todas aquelas cousas que ansiamos facer, non? Que tamén nos están provocando moitas emocións. Pois que iría a cear cos meus amigos e amigas, ou que iría xunto de miña nai ou o meu pai a darlle unha aperta, ou, todo aquilo que desexamos e tamén podedes metelo. Ou incluso tamén outra opción sería valorar todo aquilo que temos e facer como un pequeno tarro ou unha caixiña de gratitude, agradecendo todo aquilo que sí que temos, ou aquelas cousas que ao mellor non valorábamos antes, pero que agora pensamos que vamos a valorar máis, non? A partir de agora. E despois outra ferramenta, esta é unha ruleta de madeira, non? Xa mercada, que, a montamos e escribimos aquí diferentes cousiñas, pero podedes facela tamén de cartón ou de madeira ou dentro das vosas posibilidades ou as cousiñas que teñades. Me parece tamén unha idea chula para que poidades escribir todas aquelas actividades, non? Ou aquelas cousiñas que vos servan pois, para xestionar un pouco esas emocións, non? E fomentar a creatividade ao mesmo tempo, neses momentos de aburrimento, identificar todas aquelas cousas que as persoas nos ven ben ou nos apetece ou nos gusta neses momentos de que sentimos así diferentes emocións ou temos necesidades distintas. Poden ser pois, debuxar, pintar un mandala, pois o mellor se me relaxa facer unhas respiracións, ou o mellor me relaxa chamar a unha persoa coa que falaría ou coa que me iría a tomar algo nese momento. Pois os nenos e nenas tamén teñen, non? Que busquen un pouco tamén que exploren as estrategias que teñen cada persoa para relaxarse ou para facer nesos momentos nos que non se atopan ben ou sinten un malestar, vale? Entonces, isto tanto a nivel de actividades para o aburrimento como de xestión emocional, pois está chulo. O tema da ruleta sempre lles dá un poquinho máis lles fai un poquinho máis de ilusión. E despois, por último, tamén unha ferramenta, un recurso así máis coñecido e moi sinxelo de facer na casa, sería o bote da calma, vale? Que é, pois, cunha botella, neste caso, reutilicei unha de plástico, pois se lle bota purpurina e un poquinho de cola,
vale? Bueno, simplemente se trata de identificar, bueno, pues que todas as emocións están aquí dentro, non? En esos momentos nos que estamos aí cunha mistura de emocións un pouco confusas, que non sabemos moi ben o que sentimos, pero que sabemos que necesitamos así desfogar de alguna maneira, pois trataríase de movelo moito, axitalo moito, como nos pasa cando sentimos esas emocións intensas no corpo, e despois simplemente pousala, bueno, mirar un pouco fixamente para ver como se calman, non? E como se paran, porque de alguna maneira, con isto que é algo moi visual e moi sinxelo de facer, podemos pues, calmarnos tamén nos e aprender a pararnos, a pensar, a relaxar a situación. E nada, sen máis dicirvos que se queredes saber un poquinho máis do noso traballo e das cousas que facemos, pois que visitedes ou nos sigades a través do Facebook Atalaya Social. E nada, desexarvos moitísima calma, moitísimo ánimo e nada, de que superemos o mellor que podamos esta situación. Vale, pois nada, unha aperta enorme.